Para Rianxo en Común, o retraso na presentación dos orzamentos municipais estáse a converter nunha práctica bastante habitual do equipo de goberno na presente legislatura, pois xa o pasado ano aprobou provisionalmente as contas a finais de xullo. Segundo eles, ademais de ser unha práctica ilegal, este feito ven a evidenciar a falla de planificación, xa que, segundo eles, trátase do documento máis importante, pois del dependen en boa medida todas as decisións do ano. Aínda que é obligatorio que este documento este presentado, debatido e aprobado antes de empezar o ano, ven sendo xa unha tradición que aprobemos os orzamentos máis aló da metade do exercicio. O ano pasado aprobámoslos no pleno de xullo, a finais de xullo. Este ano, pois, parecemos ir polo mesmo camiño. E é un asunto que nos preocupa porque os orzamentos é o marco no que se inscribe todo o resto da acción municipal, non? É unha previsión de ingresos e gastos e en función deso, pois, planifícase. Entón, se non existe ese orzamento, se estamos traballando con un orzamento prorrogado, pois ou ben estamos facendo exactamente o mesmo que o ano pasado, ou estamos funcionando a salto de mata, cambiando partidas, etc. O feito de que sexa un goberno en minoría fai pensar ademais na necesidade de ter que chegar a acordo co resto dos grupos que conforman a corporación municipal para tratar de sacalos adiante, polo que para contar co seu apoio deberían ser uns orzamentos máis comprensibles para os veciños e tamén máis participativos, ademais de buscar maior investimento nas actividades económicas do municipio. Unhos orzamentos que queiran o apoio de Rianxo en Común deberían bascular cara ao tema, cara a cuestións económicas, cara a apoios do sector primario, apoio ao pequeno comercio, apoio ás microempresas e autónomos. Valoramos outro tipo de acción, valoramos acción cultural, valoramos outro tipo de acción, pero non pode ser óbice para que nos centremos no que é realmente importante, que é a cuestión económica, non? Tamén reclaman a asignación presupostaria para propostas que eles mesmos trasladaron e que foron aprobadas en pleno, como é o caso de proxectos de eliminación de barreiras arquitectónicas, a construción das paradas de bus en Taragoña e Rianxo ou a posta en funcionamento do carril bici e o local de ensaio, entre outras.